Luís Rodríguez, Martín do Cabo e Rubén Exela García conquistaron o torneo Pais e Fillos do Barbanza Golf. Un cento de xogadores participaron nesta competición que cumpre xa 4 anos. O campo de Moimenta abriu as súas portas para acoller unha nova competición. Nesta ocasión foi a cuarta edición do torneo Pais e Fillos, que encheu de xogadores e de golf o verde de Moimenta. Un centenar de golfistas deronse cita no Barbanza Golf para desfrutar deste deporte nun gran día de competición con vivencia e ilusión. Como en cada torneo, o apartado deportivo sempre destacou, e nesta competición non ia ser menos. Houbo dúas categorías con diferentes gañadores. No apartado absoluto, o triunfo foi para a dupla formada por Luís Rodríguez e Martín do Cabo ao finalizar cun -10. O segundo lugar estivo ocupado por Jacobo Agrelo e Fernando Agrelo cun -9 e completaron o podio Pedro e Juan Victorio cun -7. Xa en handicap, os campións foron Rubén e Xela García cun -11. A parella formada por José Manuel Vidal e Oliver Torres firmaron a segunda mellor tarxeta ao contar tamén cun -11. E Sebastián e Beltrán Franco foron os terceiros clasificados cun -10. Os organizadores destacaron o bo ambiente que se viviu no campo de Moimenta, ademais de agradecer o apoio constante dos socios e dos xogadores que se sumaron a este torneo de Pais e Fillos.